non existan. Non contén en sí ningún argumento de mellora, ademais do feito do que se pretende falar o Día das Letras Galegas. Porque todos os anos, desde que a Real Academia Galega nomea o persoeiro que será froito da homenaxe simbólica e cultural máis importante do ano, desde un punto de vista de amparo, relevo e difusión, todos os engranaxes culturais do país póñense en marcha, proxectos, edicións, cursos, congresos, seminarios, todo para un proceso de revisión memorial que non se afasta ás veces moito da vampirización cultural e dunha excesiva institucionalización. Por iso, ante esta circunstancia, emerxe desta iniciativa unha faciana que o señor Bamonde, o voceiro, desexou agochar debaixo da ropaxe da retórica, que é a faciana da polémica, a faciana da discordia, a faciana de querer aproveitar o rol dominante do grupo maioritario para xerarquizar unha determinada forma de vivir a realidade cultural galega que será considerada máis axeitada e mellor fronte a dos contestatarios simples expoñentes do non. Mas para nós, esta intención maquiavélica non soporta a confrontación argumentativa da dialéctica. É esencial responder á cuestión de por que se escolle un determinado personaxe para ser homenaxeado. Trátase non só de revitalizar o panorama cultural editorial, de recuperar do esquecemento e a desmemoria as vicisitudes dese personaxe, senón que esa persoa, ese personaxe será elevado a símbolo porque reúne os valores éticos da exemplaridade inherentes á decisión que provocou a súa elección. Vostedes non poden traer aquí un exercicio de asincronía, unha estrategia de limitación entre o campo da ciencia e produción ensaística e o da ideoloxía. Non podemos esquecer que a ideoloxía procura legitimarse na ciencia e tampouco ignoramos que cada sistema político coida con moita dedicación a esfera produtora do coñecemento e esta produción inflúe poderosamente nas bases ideolóxicas do réxime. Vostedes, polo tanto, é o que están facendo, porque detrás dun símbolo hai unha forma de autorrepresentación e o risco está en que detrás desta iniciativa este a dicir que os actos ideolóxicos e científicos da persoa homenaxeada son dignos de representar o sentir do pobo galego por asentarse en principios éticos que o converten en modelo e exemplo para as xeracións actuais. E ese é o perigo. Non esquezamos que ante unha situación determinada hai, en principio, tres comportamentos: adhesión, rexeitamento ou indiferenza. A apariencia dos feitos vitais permite suspender o carácter de exemplaridade que se lle quere outorgar ao homenaxeado deste ano. Ser alcalde dun concello dentro dun sistema como o posto en pé polo militar golpista Francisco Franco, que impediu a existencia de partidos políticos, que exerceu o goberno mediante a ditadura, significa adhesión aos seus principios. En fronte, que sucedía? Tiñamos as persoas que loitaban pola restauración da legalidade republicana e que non recoñecían validez a ese sistema franquista e coñecían represión, cárcere, torturas, mortes, exilios. Son o rexeitamento. O perigo para nós non é estudar a validez epistémica das achegas do homenaxeado que permitiron consolidar o sistema literario e cultural galego. E aí haberá que estudialo. O perigo é converter a súa persoa, que está feita de ideoloxía e ciencia, en exemplar. Poderíamos pensar que sucedeu, por exemplo, cos Schwarze Hefte, os cadernos negros de Martin Heidegger, cando se coñeceron, e como convulsionaron o panorama da filosofía. Heidegger seguirá sendo estudado desde o punto de vista filosófico, pero non se pode desprender do que achegan os cadernos negros cando sabemos como impregnou a filosofía da supremacía nacional nazi, digamos. Por favor. Sí, queda un minuto. Sí. Como influíu. Por lo tanto, non nos serve a xustificación da pretendida autonomía entre ciencia e ideoloxía que pretende traernos aquí Agustín Bamonde, porque o símbolo chamado Día das Letras Galegas é autorrepresentación do pobo galego e eu non me podo sentir autorrepresentado por esa persoa convertida en exemplarizante. Daí que entendamos as reaccións da sociedade civil, que agarda expectante polo nome da persoa homenaxeada. O feito de que existan actos alternativos fronte á visión institucional, mellor que mellor. Riqueza cultural, contestataria e dinamismo que falta nos fai. E de desexar o grupo dominante transformar a actual deriva que padece o Día das Letras Galegas, debera pensar que son posibles outros marcos que fagan realmente da nosa lingua e da cultura a protagonista da homenaxe. Para isto, compre, claro, transformar a visión política, ideolóxica que teñen vostedes da cultura. E iso é o que está detrás desta iniciativa, asentar unha determinada visión ideolóxica do feito literario e cultural galego. E por iso non ides contar con o noso apoio. Nada máis e moitas gracias.